A Autoridade Internacional dos Fondos Mariños, ISA, ten en previsión para os primeiros meses do ano 2022 varias reunións onde se deberán tomar decisións importantes relativa á actividade da minería submarina. Esas reunións produciránse, entre outros, co Consello Consultivo Europeo de Frota de Larga Distancia, a LEDAC, co Consello Consultivo de Augas Noroccidentais e co Consello Consultivo de Pelásicos, PELAC. Consellos consultivos que todos eles levan meses traballando para reunir a información científica, xurídica e técnica que existe co obxectivo de emitir un dictame conxunto, un documento que se vai a sumar ao crecente rexeitamento mundial en contra da minería submarina. Sí, porque xa existen iniciativas, digo que se vai sumar, porque xa existen iniciativas nese sentido, como, por exemplo, a sinatura dun manifesto científico, a declaración de distintas grandes empresas de automoción e telecomunicacións na que se recolle a pretensión de construir baterías sen materiais procedentes da minería submarina, ou a moción que recentemente, no pasado mes de setembro, aprobou a UICN, que é a Unión Internacional para a Conservación da Natureza, que é a máxima autoridade mundial en canto ao estado da natureza e os recursos naturais dende 1948. Estes consellos consultivos, como digo, téñense dirixido neste contexto á Comisión Europea e aos Estados membros para que adopten os acordos necesarios no sentido de establecer unha moratoria á explotación da minería submarina, ata que os seus efectos no medio ambiente mariño e na biodiversidade non estén suficientemente estudados e para asegurar, polo tanto, que esa actividade non produce degradación neses ecosistemas. Os consellos consultivos abogan pola prevalencia do principio de cautela e, sobre todo, porque o interés público sexa o que prime sobre os intereses individuais e comerciais das empresas que buscan beneficios a curto prazo. O dictame dos consellos consultivos opta, primeiramente, porque se promova a investigación e reclaman absoluta transparencia na toma de decisións da Autoridade Internacional dos Fondos Mariños, por exemplo, con procesos de avaliación de impacto dirixidos por científicos independentes ou cunha información accesível aos documentos das reunións. Como ven, señores e señoras diputadas, a preocupación internacional por este tema vai increscendo, desde os científicos ata as organizacións ecoloxistas, algunhas delas moi activas en contra deste tema, pasando por distintos organismos internacionais e chegando a cada vez máis sectores do conxunto da sociedade en xeral. E esa preocupación ven dada fundamentalmente pola ameaza que supón a minería mariña para a integridade dos fondos mariños, un medio, por certo, aínda pouco coñecido e moi pouco estudado. Estamos a falar dunha actividade na que as grandes empresas multinacionais insisten en presionar cada vez máis para poder obter uns recursos que na sociedade actual son efectivamente altamente demandados. Multinacionais que, co visto e prace dos gobernos, actúan baixo parámetros que non teñen máis interés que a depredación extrema dos recursos, o espolio dos fondos mariños e a obtención de cada vez maiores réditos económicos, desbotando calquera coidado da biodiversidade e dos recursos que son de todos, pero dos que son uns poucos quitan multimillonarios beneficios.
Aos efectos da explotación mineira mariña tampouco escapa a frota galega. Unha frota que, desde tempos inmemoriais, navega por todos os mares do mundo e que podería estar directamente afectada polas consecuencias da minería submarina nas capturas, por exemplo, de túnidos no Océano Pacífico ata un 15% ou ata un 10% das súas capturas na dorsal do Atlántico. E aínda moito máis preto que do Pacífico, en fronte mesmo das costas galegas, sitúase o coñecido como Banco de Galiza, non entidade bancaria, o coñecido como Banco de Galiza, un potencial depósito de minerais que podería poñer en gravísimo risco os principais caladoiros galegos de proximidade. Ademais dos recursos pesqueiros vitais para o noso país, a destrucción derivada da minería submarina podería limitar incluso o descobrimento de novos medicamentos asociados a formas de vida oceánicas. Vaya como exemplo que o test da COVID-19 desenvolveuse utilizando unha enzima illada dun microbio que se atopou en augas profundas, nun hábitat moi escaso e agora ameazado seriamente pola minería submarina. Como dixen antes, cada vez máis entidades e organismos de todo tipo posiciónanse en contra deses impactos desta actividade. O propio Parlamento Europeo, recentemente, en xuño deste mesmo ano, adoptou unha resolución coa que quere facer un chamamento a todos os Estados membros para que promovan unha moratoria tamén na ISA sobre a minería submarina ata que este suficientemente estudada e investigados os seus efectos no medio ambiente mariño e ata que se poda garantir que non se destruirá a biodiversidade e os ecosistemas mariños tan extremadamente delicados. Neste sentido, vai tamén a nosa proposta coa intención de sumar ao Parlamento galego, aos grupos desta Cámara, a esas moitas entidades e organismos que teñen ou que deberán ter, en todo caso, como obxectivo principal protexer o hábitat e os recursos mariños. E propoñemos, polo tanto, un acordo de 3 puntos donde, primeiramente, solicitamos que se promova a defensa diante da alta autoridade dos fondos mariños dunha moratoria da minería submarina, tal e como fixo, como dixen, no mes de xuño o Parlamento Europeo, ata que se teña suficientemente investigados os efectos no medio mariño e na biodiversidade da actividade mineira submarina. Tamén que se garanta a participación das organizacións ambientais e pesqueiras, para nós é fundamental este extremo, nas delegacións do Estado español, precisamente diante da alta autoridade dos fondos mariños, e que se promova a defensa dunha reforma deses organismos para que haxa transparencia absoluta e participación da sociedade civil e dos sectores afectados como é xa o sector pesqueiro. E, finalmente, que se adopte unha prohibición da minería submarina nas augas xurisdiccionais e se exclúa explícitamente a posibilidade de realizar esta actividade nas áreas mariñas protegidas e áreas mariñas de importancia ecolóxica ou biolóxica, incluindo o Banco de Galiza fronte ás costas galegas. Este é un tema, señorías, que está de total actualidade, que cada vez máis persoas de todo tipo sinten preocupación por el e que cada vez tamén, afortunadamente, máis persoas no conxunto da nosa sociedade non están dispostas a que se sigan expoliando recursos, a que se sigan destruindo o noso medio ambiente, en este caso o medio ambiente submarino, precisamente para beneficio duns poucos e para perxuicio de todos os demais.
Polo tanto, esta é a nosa proposta, que, insistimos, vai na línea de sumala aos pronunciamentos que xa existen a día de hoxe e co obxectivo tamén de conseguir que esa moratoria nesa actividade se faga efectiva e, sobre todo, que se coide a extracción de recursos de minerais mariños fronte ás costas galegas.